Entran na meta do Alto de San Roque logo de pasar por 7 concellos da Mariña na última etapa da Volta a Galicia. Parecía así engañosa, pero yo creo que se hacía más duro los repechos que los puertos, porque eran así escaramuzas que no te las esperabas tan duras o tan largas, y al fin y al cabo se ha notado la dureza y más con 3 días acumulados de kilómetros. 130 kilómetros de percorrido cun desnivel acumulado de máis de 2.700 metros. Mi equipo me ha arropado desde el primer momento hasta el último y solo darle las gracias por todo el esfuerzo que han hecho por mí y ya está. Está agradecido al equipo sobre todo. O líder da montaña, o portugués Daniel Silva, vestiu o maillot vermello da Deputación de Lugo. Foi objetivo da equipa e pessoal e conseguimos concretizar esse objetivo até ao último dia. A imaxe da confraternidade. O podio de Viveiro subiron os vencedores da 18ª edición da carreira por etapas que partiu o día 19 de Baiona. As mostras de afecto e ánimo foron a recompensa dos últimos en clasificarse. No ano no que cumpre a súa maioría de idade participaron 120 corredores de 17 equipos. Durante estes 4 días foi unha volta apasionante, donde cada día se cambiaba de líder, donde ao último momento a verdade é que foi moi apasionante, sobre todo, non? E sempre mantendo sobre todo os apasionados do ciclismo en vilo, non? A verdade é que, bueno, as expectativas cumplíronse con creces. A choiva deu tregua no último día da carreira e foron moitos os afeccionados que esperaron a chegada do pelotón. Este monte ten unha subida moi dura e creo que se vai ver un bon espectáculo. Somos aficionados ao ciclismo, tanto de montaña como de carretera. Hoxe aproveitamos que choveu antes e viñamos na de montaña. Nosotros, eles viñan na de carretera. Bueno, porque nos gusta. Para os principiantes, xincana, con xogos nos que amosar a súa destreza sobre 2 rodas. Yo subí al San Roque para ver los ciclistas de la Vuelta. O seu esforzo tamén tivo recompensa. Dende hai 2 anos, na Volta a Galicia, a Garda Civil de Tráfico fai visible o seu labor nas estradas. La intención fundamentalmente es mostrar a la población, aprovechando la visibilidad que nos da la Vuelta Ciclista por los medios que tenemos y también acercarnos a la población, explicar qué hacemos, cómo lo hacemos, con qué medios. Todo axudou a facer un balance positivo da Volta a Galicia na que se rendeu homenaxe a un dos grandes do ciclismo español, José Ángel Vidal. Mostrando a súa destreza e habilidade.